O Congreso de Educación Ambiental sobre compostaxe para centros de ensino reuniu hoxe a máis de 350 nenos e nenas que presentaron os traballos elaborados ao longo do ano en relación ao compost. O presidente do Centro de Educación e Investigación Ambiental de Galicia, entidade organizadora do evento, subliñou a difusión da compostaxe entre os cativos como un dos feitos máis relevantes do Plan Revitaliza, xa que supón actuar para o presente e o futuro. Entonces, a educación ambiental, que o que nos facemos é moitas cousas, é información, é sensibilización, é participación, é capacitación, ser capaces de facer as cousas mellor para que cando señades adultos o mundo no que esteades sexa o mellor posible e non os sigamos degradando, de maneira que pois animaros a seguir traballando e que estamos moi contentos de que sexades unhos rapaces e unhas rapazas tan sensibles para problemas que son de todos. O sea que enhoraboa polo vosso traballo. A presidenta da Deputación tamén destacou a necesidade de comprometerse co medio ambiente, sobre todo dende os centros educativos. Cada día xeramos máis residuos e que eso pois está afectando moi negativamente o noso planeta, donde todas e todos nós temos que vivir. Por eso proxectos como estes educativos nos centros educativos son fundamentais. O alcalde de Pontevedra animou os rapaces e rapazas a que sigan contribuindo na protección do planeta. É importantísimo coidar o medio natural e iso temos que facer todos. Por lo tanto, eu quero agradecerlle a todos os nenos e nenas da provincia de Pontevedra e os que estades aquí e outros moitos que están traballando neso, en que fagades compostaxe, que aprendades como se pode compostar, que convenzades aos vosos pais para que reciclen o máximo posible, que non tiren cousas innecesarias, que aproveiten ao máximo todas esas cousas para evitar facer esas moreas, montóns de lixo que contaminan o planeta que é de todos. Este congreso supón o peche das actividades realizadas ao longo do ano en centros escolares polo CEIDA, nas que participaron máis de 10.500 escolares.